Contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Hola, os nenos e nenas de sexto B de educación infantil imos facer unha adaptación do conto A Mosca Chosca. Remataremos coa canción comporta polo noso director Jesús. Esperamos que sexa do vosso gusto. Muy bien. No bosque. Necesito unha casa para poder dormir quentiña e merendar cos meus amigos e amigas nunha cociña. Marco. Que casa tan xeitosa! Prepararei unha torta de mora para inaugurar este que é o meu novo fogar.
torta por otra. Claro que sí, eso quise llevar. Somos los Vicantillaban. ¡Qué bochero! ¿Puedo pasar? Claro que sí. Claro que sí. Eres su sexto chaval.
Saludo mi capilla van, y con el pasaban por ese lugar. Llamo una puerta de mi voluntad, a comer a torta para merendar, a comer a torta para merendar. Merenda y a todos comenzar, un solo entero por siempre sentar. Oye, toma Toda vez siempre firmáis, al montón de niños soldados de mar, al montón de niños soldados. No sabemos de qué trata, más pronto se saberá. O mellor é de lobos, ou tamén doutro animal. Pode ser de sereas, ou tamén dun paspallar. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Teremos ollos abertos, o cu pegado no chan, coas orellas escoitando, axiña imos comezar. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Estaremos moi atentos para poder imaginar o son que fan os paxaros, tamén as ondas do mar. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Pois imos contar un conto